Bueno, estades listos? Estamos. Ya non preguntes, dicando, parece que se ve. É curioso, cando un está facendo un programa como Comer e Falar, sempre que che preguntan preguntas fáciles, non hai preguntas fáciles, se sobe dicir. Hai respostas concretas. A mí me gusta que non sexan moi concretas, me gusta que divaguemos un pouquiño, verdade? Que é o que sempre consistiu un pouquiño a Comer e Falar, non solamente nese concepto propio de entrevista, de pregunta-resposta, sino o de charlar, que o que unha vez máis imos a facer hoxe neste Comer e Falar. Sabedes que dentro do Comer e Falar últimamente estamos facendo tamén un espacio chamado Arte e Oficio, porque atopamos xente polo mundo maravillosa, profesionais que teñen detrás de si moita arte e moito oficio. E hoxe é un programa especial, hoxe é un momento especial. Estamos, eu creo que é un dos grandes eventos, sen dúbida, dos últimos anos que a pandemia casi mata, pero este demostrado que non hai que mate esta xuntanza, este evento, neste lugar maravilloso. Rosana, directora do Talaso, directora da maquinaria deste lugar maravilloso, deste equipo increíble que unha vez máis non me cansarei de repetir que ten este lugar. Como estás? Bien, muy feliz, muy contenta. Es decir, esto que estamos haciendo ahora mismo, esta reunión, para mí es como un punto y aparte de un comienzo, un nuevo comienzo. Un decir, ya está, ya ha pasado, volvemos a la rueda, volvemos al mundo que nos espere, con los cambios que nos espere, pero volvemos a trabajar, a hacer lo que nos gusta, con ganas, con pasión y como bien dices tú, esto es una familia. Y esto comenzó hace muchos años sin yo saber prácticamente lo que era un Instagram, un follower o alguien que hacía, y ahora resulta que cuelgo yo. Y, claro. y que nos fuisteis caminando, nos fuisteis ayudando a mostrar lo que hacíamos aquí, que no sabíamos hacerlo. Y realmente se ha convertido en una gran familia de respeto, cariño, de intercambiar algo que nos gusta mucho a todos, que es la gastronomía, que es el placer de una buena comida, compartida con una buena amiga, con unos buenos amigos, una buena familia. Entonces, ¿cómo voy a estar feliz? Como son as cousas? Estás falando de redes, non? E aquí ao teu redor tes un equipo maravilloso. Eu lembro que hai como 5 ou 6 anos que outro protagonista que está por aquí... ¡Qué cabrón! Lo tenía que sacar. Outro protagonista que estaba por aquí... Vamos, lle falabas dun móvil e dunhas redes e che tiraba unha cacerola a cabeza. Fibrilaba. Vamos, te lo digo yo. Tiraba che unha cacerola a cabeza. E é certo que eu lembro sempre aquel primeiro contacto con Javier Fins, un tipo tímido, discreto, alá na súa cociña, que realmente non sabía onde se estaba metendo con isto dos blogueiros, dos jornalistas, do mundo da tal. E aquí o está. Aquí estou. Co seu Instagram. E co seu móvil. Que ahora le tengo que reñir, para que lo quite. Cando vindes aquí, as 2 horas de coller o móvil, isto ferve. Non hai, pero isto que é, por aquí, por alá, eu non entendo nada. Xa non sei a que contestar, non contestar. A mí algo que me encantou é comprobar como cada vez disfrutas máis cociñando. E o digo nos teus pratos, non? Quero dicir, hai unha evolución en ti mesmo, na comodidade que ti tes traballando dende a túa cociña, non? Que se notou moito nestes últimos 5 anos, non? Pode ser, eu igual non noto tanto como a vos, como es un fillo e que estás todos os días con el, non notas que crece, pero que ven de afora e hostia, Collado, que maior está. Pois debe ser algo así, porque eu noto, pero igual non tanto como a vos. A mí a verdade é que me sorprendeu a primeira vez que viñen. Eu non coñecía a Javier, nin o que está dicindo, nin oír a falar nas redes, nin nada. E cando empezou a desfilar os platos, dixen, pero este home tan desconocido... Me acuerdo esos comentarios. Pero esto, me acuerdo. Claro, O Instagram se hecho lo ti antes da pandemia que eu estaba bueno, dixe ya Rosana, joder, que me vai querer facer un Instagram, tío. Eu de verdad que estaba Rosana, esto no puede salir bien, por favor. Yo no lo veo. Pero realmente que me deu a vida despois porque foi pouco antes da pandemia. E joder, ao final fíxome pasar días despois entretenido, montando rollos que hacía na casa, un plato, a verdad que eso sí que me deu a vida no confinamiento. Sí, sí. A ti douche vida, pero tamén a nós nos deu A vos vida. deu fame. O ver, Claro. Bueno, como podedes escoitar neste Comer e Falar hai moi bons amigos.
rodeando esta mesa, non? Está don Xoan Quiameixeiras, un tipo que chaman o Riñano galego, bueno, da igual. Xoan Quiameixeiras, como estás, compañeiro? Opa, e sentía mala. Están, por suposto, Adriana, Emilio e Adriana, Cocina and Go, que son, xa sabedes, tamén parte desta familia do Comer e Falar. E está Isa Crespo, que a veces ten saído neste programa e temos falado neste programa con ela, e é tamén parte desta familia, como ela sabe. Quería tamén que coñezades a outra parte fundamental da maquinaria, que é o que controla absolutamente toda a sala, todo o elemento fundamental. O CEO do restaurante. O CEO do restaurante é Qué bueno, qué bonito. o maestro Jacobo. Como estás? Moi ben, bons días. Bueno, que en todo este Un placer. tempo, sexa a primeira vez que todavía pasas polo Es Comer un e delito. Falar, anda truco, Bueno, culpa túa. Conchi, ti, dende que... Bueno, que se vou a dicir, eu, dende a primeira vez que vine, da tua man, gracias a Rosana pola invitación, eu quedei enamorada. Tanto que despois xa viñen coa miña familia unha fin de semana. E de feito, o ano pasado, varias veces entraba, eu solamente podo, é ao revés que a vos. Eu nas vacacións fines de semana. E entraba para reservar e a verdade estaba sempre completo, non había maneira, o sea que eso demostra que o estades facendo moi ben. E é moi ben en todos os aspectos, o que dicías, no aspecto da cociña de Javier, que é impresionante, o sea, lembro aquela noite que viñen con meu marido, que pedimos as volandeiras, porque dixen, isto, telo que comer, telo que Esa ver, bruma. e os da mesa do lado, enseguida preguntaron que era eso, non sei se logo pediron, pero quero dicir que mostrar o que facedes é moi importante. E depois, bueno, Jacobo, o que decían, esa persona discreta que sempre sabe estar no seu sitio, con unha atención inmellorable. Lembro No unha puedo vez, estar hai máis 5 anos, orgullosa. que mandoume carás, porque estaba dicindo, porque é certo, cando falaba de Javier, apareceu por aí, hostia, pero un chavalín. Porque claro, cando estás probando eses pratos, dice, este é un cociñeiro con un balaxe tremendo, tío, con unha historia, porque aquí non a coña facelo. E cando ves aparecer... É o fillo do cociñeiro. É o fillo. Teu fillo, familia. Joder, é certo, non pensa... Ti cando ves un prato, ves, detrás hai unha esencia, hai unha práctica, Entón, comentaba ya, non se presenta a concurso, non se dá a coñecer, non sei que... Non me acordo que Rosa, a mí se mo quita. No ano 2021 ves a un establecemento como este tipo e ves a profesionalidade que se confirma por todas as estructuras. Tu ves o xefe de sala mover, que aí está no sitio, vai que está mirando. Sí, claro, claro. Tu velo moverse e é como se non houbera nadie por ali, pero todo está no seu sitio e no seu punto. E todo chega á mesa clavado. Que me chegara esta invitación para vir outra vez de novo ao Palazo, a verdade é que me alegrou, pero completamente a xornada. Dice, José Manuel, non hai dúbida ninguna, tú apúntame aí que eu vou. Entón, ves desde o primeiro ano que vin, pois ves esa evolución da cociña de Javier, o trato que a mellor a primeira vez, pois, ver de entrada pode ser un pouco máis frío, pero que estábamos falando ahora, ves unha auténtica familia, cando nos juntamos aquí, eu ayer, onte creo que na cea, o volo dixen, naquele momento que me puxeme de pé, porque estaba emocionado de ver a mesa, de ver esta xente, de ver o trato, de ver todo, que me emocionou. Puxeme de pé para ver o millor, ademais, non sabes? Eu xa dixen que está sensible, O sea, que sepades, Estamos Pepe está todos, sensible, Sí. Xa te digo, encontrome aquí, pois, de verdad, como na casa. Pues un día, non sei por qué, non me acuerdo exactamente por qué, esas ideas que se me ocurren a min, que a Xavier encanta, ocurréseme facer pues, un directo de cociña para que nas redes sociales non desaparecéramos, de que notaran que estábamos aí todavía, que había... Échame aquí a argumenta. Oye, ocurrísemos unha idea, Rosana, a túas ideas... De, bueno, ti escoítame, eu digo che de ti, pensa, por que non faz un directo? Tú estás loca, tú estás loca! Ti viches a miña cociña, ti viches a miña cociña! Que fixo? Non parou de mandarme fotos, vídeos da cociña, e digo, non, Como facer algo aquí? é imposible, imposible. Pero eu o coñezo. Que pasa? Que unha cousa era colgar os platos no Instagram que tiña recentemente que me dixeras ti.
tal cual, editaba aí un pouco, facía pasado o día. Pasar aí a facer un directo pa o hotel da miña cocina e parar en directo, cocinar en directo, pero como ni de broma. Eu colguei o teléfono e supe, vai me chamar outra vez. Ao mellor estuve pensando así, Ao día que quere, seguinte. veña. Bueno, mellor se facemos así, non sei que digo, Hai que reconocer, plantei a semilla. que disfrutaches. Claro que sí. E fixeches algo moi bonito que a mí me encantou, estaba enganchado as túas conexións con a tua vida. Que foron tamén un día de joder, ao final é certo que dentro de todo o mal que pasamos, ¿no? Que estamos desexando que remate todo isto, pero nos levou a vivir situacións que cada un persoalmente facía tempo que non vivíamos. Compartir, é certo que sí, dentro do positivismo, vale, non quero eu presumir, facer hora de powerful, vale? Pero sí é certo que ti pasabas ese tempo coa tua filla e compartías de repente ese punto, non? Eso foi a parte máis positiva de todo isto, de compartir ese E a nós momento. nos permitiu ver outro Javi. Claro, eu que sei, unha cosa é cociñar aquí, pero outra cosa é estar na casa tranquilo, cociñando, ca tua filla, é outra historia. Eso sí que foi a parte positiva, a verdad que sí. Eso é maravilloso, pero isto é o bonito que pasa aquí, non? Ao final a conclusión é esta, non? No talaso, chegas, estás na casa, e como estás na casa, disfrutas como tal. Sentado nunha mesa, con grandes profesionais, pero sobre todo con grandes persoas, que ensínante, mostrante como ser incluso mellor persoa, polo seu xeito de traballar, e que consigue xuntar a unha familia despois de casi 2 anos, que é o que consigue o talaso, xuntar a esta familia de compañeiros, de amigos, de amantes da gastronomía e do bo vivir, porque non, e xuntalos por primeira vez despois dunha pandemia. Eso é o talaso, para min, familia, como me decían aí, fogar, e é maravilloso. Jacobo, Javi, Rosana, por Dios, durade moitos anos. Facede o favor. E como non se ve, que servades que casi todos, en casi todos os olliños hai un pouco de brillo especial. E me quedan 2 minutos para que vos despidades vos. Organizade o tempo, que sodes como equipo, se sodes organizar. Eu son moi de poucas palabras. A mí me gusta cando saca ese tono de John Wayne, ¿no? As palabras, adiante. Pues que nada, que para mí fue, o sea, saber que ibais a volver y tal, una alegría veros. Los primeros que vi fue a Conchi y a Pepe, y pues ya una alegría, joder, hacía mucho tiempo que nos veía, y pues, dije yo, hostia, parece que ahora sí que volvemos a la normalidad, ¿no? Y nada, muchas gracias y muchas veces. Jacobo. Vale, mi primera vez y bueno, la verdad que he estado muy cómodo, ha sido todo muy fluido, muy bien, me alegro, eso, igual que ha dicho Javi, pues que veros ha sido como decir, bueno, parece que ya no sabíamos si darnos un abrazo, darnos la mano, esto ya pasó. Tuve claro, o sea, Exactamente, exactamente. Y nada, pues que ha sido un placer y me alegro de veros. Rosana, quédache 50 segundos. Gracias porque vosotros sois Talaso Atlántico y gracias a vosotros somos lo que somos hoy en día. Qué grande, ¿verdad? Un aplauso para él. Que broma foi. Qué bonito, mientras tanto, vos que estáis escoitando na radio, isto vais indo morrendo solo, nos vamos a seguir charlando aquí porque temos que despedirnos de Pepe, de Conchi e tal, pero foi un verdadeiro placer voltar a ofrecervos esta visión de arte e oficio, esta versión do comer e falar sentados nunha mesa, entre amigos, entre persoas simplemente que se apetece compartir, charlar, que este é a gran esencia do comer e falar que estamos tratando de recuperar. Grazas a todos e a todas que estades aí cada domingo ou a través das redes escoitando as historias que vos contamos. Chao, nos seguimos aquí entre amigos. Ves, está soando a alarma. Aquí remata o comer e falar de hoxe. Mira.